Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, eu o galego uso hasta pra falar co Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California ou abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Din que con ela morrerei en Cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coñen un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falalo mellor que Feijóo. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjón. Que non veñan os de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que po churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides á nova tempada do Patiño en Twitch. Desta volta fichamos durísimo, como xa puxemos no Twitter, fichamos moi duro, porque estamos fartos de que non teñan conta a calidade lingüística e o que manexa de lingua, o que se manexa de lingua en xeral, na canle da Lobeira Today. Estamos dispostos a ir a por todas, a polos recoñecementos do ILGA, a pola ñ ou a NH da Real Academia da Lingua. Estamos dispostos a mesmo a optar aos premios á calidade lingüística de youtubeiras, porque vimos de fichar, estivemos en arduas negociacións, como xa vos anunciamos aí atrás, e fichamos a unha filóloga en hispánicas pola Universidade Española de Salamanca, en filoloxía portuguesa pola Universidade de Coimbra e filoloxía galega na USC, aparte de moitos outros títulos que ten, moitos coñecementos, moitísima calidade lingüística. Hoxe temos con nós, señoras, señores, temos con nós a Saínza Olalla de Ulloa Andrade. Benvida, Saínza. Non te escoito. Estás muteada. Ai, desculpas. Cousas do directo. Sí, moi boa noite. Pois sí, chámome Saínza Olalla. Veño para colaborar coa Lobeira Today. A ver se melloramos un pouquiño o tema da calidade lingüística. Eu estiven a ver, parece ser, eu é que non te coñecía, Fran, pero supoño que era porque eu ando sempre moi ocupada, dando palestras. Bueno, como tanta xente, muller, hai moita xente que non me coñece. Pero, ben, eu vin que creas bastante contido en galego, tes colaboradoras, bueno, a ver... Bueno, polo que pago, está ben. Como que polo que pagas? Isto está... Sí, bueno, eso, ti non lles fales a elas, As outras colaboradoras non lle fales do que bañamos ti máis eu. Vale.
tereno en conta. Ahora que non Perfecto. escoitan non digas nada. De que imos falar? De que imos falar hoxe, Saínza Olalla? Imos falar un pouco destas polémicas que houve últimamente. Unha colaboradora túa saiu incluso nas reseñas, de verdade, e que non o podo creer. Parece que no Twitter ela era moi defensora da inmersión lingüística na Galiza e levábanos un pouquiño a contraria porque todos miramos a Portugal. A ver que me aclare eu, Saínza. Unha colaboradora do Patiño en Twitch non será Eva Patiño? Non unha colaboradora da Lobeira. Sí, Eva Patiño. Sí. Ao mellor non a coñecías aínda, claro, ata ese día, claro. Non, porque eu xa che dixen, ando moi ocupada nos meus estudos filolóxicos, vou dando palestras por Galiza e Portugal tamén, entón, pois non vos coñecía. Estánche corrixindo aquí, debemos de ter moitos superfalantes na atendanza do programa que dice recensión, Saínza. Ti mira pa aí, mira pa aí, a unha doutoranda xa en linguas, porque en linguas xa non é unha soa, por 3 universidades, non por unha nin por 2, por 3 universidades. España, Portugal e Galiza. Por as universidades de 3 países. Quen é ese home da areia? Pois non sei, para moito pola Lobeira. Sí, para moito. É o creador, vamos a ver, imos seguir co tema do programa, vale? O home da areia é o promotor, creador e sufridor da web Podgalego, que podedes atopar en podgalego.agora.gal, onde podedes cargar os vosos podcasts. Veño de darme conta para escarnio del, para escarnio del, xa os pasarei cando poida, pero polo de agora, o que queira escoitar a Lobeira en podcast, que peche os ollos. E xa está, xa ten un podcast. Vale? En diante, o que queira escoitar a Lobeira en podcast, que o poña en YouTube ou en Twitch e que peche os ollos. E xa ten podcast. Ou se vai a facer as cousas da casa, sen ver o vídeo. E xa ten un podcast. Mais adiante xa o subirei ás redes sociais de podcast, porque non me dá a vida para máis. Hoxe titulei o programa, porque o titulei eu, non lle dixen nada, nin a Saínza, que viña a colaborar de primeiras con nós, nin a Eva, nin a nosa colaboradora, que vos presentaremos logo máis tarde, que a temos agardando, está traballando, de feito, está na libraría, coa volta ao cole, preparando libros, poñendo nomes, facendo lotes, etcétera, etcétera. É dicir, aínda a esta hora está traballando na librería. Entón, puxenlle de título Calidade versus prosodia. Que opinas, Saínza, do uso de anglicismos na nosa lingua? Ese versus, ¿no? Eses anglicismos que utilizan os jeans dos portugueses, estas cousas. Pero se usan os portugueses está ben. Porque vale. Os portugueses, porque nós imos moito a Portugal, as persoas que queremos mellorar o galego, e o da prosodia, e aí veu a polémica coa colaboradora esta. Non podemos, que somos? Noto certo resquemor, certo rancor aí coa colaboradora, porque cando dis a colaboradora esta, como a quen, sabes? Sí, pois mira, tiveche algún encontronazo con ela ou como é? Hai un poquinho nas polémicas, pero aí xa che podo facer un apuntamento. É que a colaboradora non di todas as letras cando fala. Que dis? Non, di cousas camión. moi raras. Di Frida en vez de ferida. Ai, E cousas Jesús. Así. Sí. Pero digo eu, pero que mal, non? E fala moi rápido. Iso está mal, o de dicir Frida en vez de ferida. Está mal.
que, por exemplo, poderías dicir en portugués estou moito feliz, mas dicir Frida, iso dicían as vellas dantes nas aldeas. E os portugueses non dicían Frida? Non os coñecín os dantes, porque Ah, non estaba eu aínda. vale. Bueno, en que vamos a basear esta tempada do Patiño en Twitch? Que vos lembro a todos que estamos no programa número 25. Levamos 25 programas de Patiño en Twitch. Non sei, o mellor teríamos que mudarlle o nome incluso o programa, porque claro, se agora vas estar ti máis que o mellor Patiño, pois non sei. Teríades que chegar a un acordo as dúas. Sí, reunirémonos nalgún momento. Eu aceptei esta colaboración para apoiar así un proxecto pequeno, como o teu, Fran, para falar sobre todo de léxico e de corrección. Eu quería facer un apuntamento respecto da prosodia e dese acento do que fala a túa colaboradora, e que foi un pouco así o xerme que ela botou na polémica, que ten que ver con que hai que ter, vale, unha oralidade tamén un pouquiño normativizada. A idea é a seguinte: haberá que coller das distintas variantes dialectais para crear unha forma de falar que sexa para todos válidas, o que chamaríamos un rexistro culto. Pero iso non é o rexistro culto ese de que falas, non é quizáis un prototipo medio Frankenstein entre varias variantes dialectais do galego, unha mezcla, sería como mezclar inglés estadounidense con inglés do Reino Unido, non? Bueno, se isto se fixo coa escrita, mal, por certo, pero eso da igual. Bueno, diso, teremos programas para falar diso tamén. Agora ímolo facer ben, coa oralidade. E é por iso que miramos a Portugal. Bueno, imoslle lembrar aquí a Leti da Taberna, toda unha tiktoker e unha instagramer, que estamos a falar con Sainzaolalla de Ulloa e Andrade, que é a nova filóloga que contratamos, é trifilóloga, vale? Vou acuñar ese termo, trifilóloga, que a fichamos para atacar directamente a calidade lingüística desta canle, é dicir, para mellorar lingüísticamente esta canle e poder optar a premios nacionais e mesmo internacionais. Por suposto. Eu tamén aceptei de bo grado, entre todas as miñas ocupacións, estiven disposta a facer Debes yo bastante á colaboradora, porque, a ver, eu non lle teño xenreira, pero é certo que un pouquiño sí que me enfadei aqueles días. Aqueles días foi moi repugnante a colaboradora da Lobeira. Sí. E logo por qué? Que che fixo, Saínza? A ver, estaba ela, pero pouco menos que renegando de Portugal e dicindo vide para Bergantiños a facer a inmersión lingüística. Bueno, pero é que realmente Bergantiños ten unha prosodia, ten unha variante dialectal moi fermosa, non? Esa muller é moi bruta falando, fala así como berra bastante. Entón, habería que ver que parte hai aí de acento e prosodia e que parte hai de que ela é moi bruta. É moi bruta, sí.
Ui, di aquí o Xío, a licenciada estáse a irse vos das maus. Non digo nada. Bergantiños ten a Sona, di aquí Leti da Taberna. Pero vanlle sair fans, Saínza. Como é isto? Por certo, non lle preguntei, quere que a trate de vostede, queres que te trate de ti, que te Ai, non, por favor, se eu son unha de persoa ti? do común, é Mm. certo que teño unha linaxe galega importante, isto ao Ujú. final na xenética, claro, recoñécese. Dío de Ai, teis que mira que renegar dío de de tes. Portugal é grave. É grave. Pois vos veredes a quen estades vendo no Twitch? Aquí o de Teis eu digo a fogueira coa colaboradora, coa outra, no? Coa que se mete con Saínza, ou como facemos? A ver que din. Variante de la tal bonita é a da Mariña, pero ninguén o sabe apreciar, e non quero meter polémica a ver se vou enfadar a Saínza e Dios me libre. Di aquí Luz de Tea. Sí, bueno, na Pois Mariña, sí, falan moi ben. Di aquí Leti da Taberna dinos que ten un sotaque moi neutro vostede. Como é isto? Porque eu neutraliceime Estou tratando a de para vostede. poder traballar nese sotaque e nesa prosodia normativizada para todos, que a poidamos aprender e falar como hai que falar. Pois claro, sí. Bueno, que nos vai traer ao longo desta tempada que promete uns cantos programas a 2 por mes, máis ou menos? Imos ter un programa cada 15 días, como viñamos tendo, pero en troques de telos. En troques de telos os martes, iba a decir, e hoxe é martes. En troques de telos os martes, ímolos ter os martes, e en troques de estar Eva máis eu, nada máis, imos ter tamén a Saínza, e a maiores, imos seguir traendo convidadas e convidados con nós a este programa, que se someterán ás cuestións, vou dicilo, ás cuestións prosódicas de Eva Patiño e as cuestións de calidade da nosa Saínza Olalla. Calidade e vocabulario. Sí, Que lle parece? Eu sigo tratando de vostede. Tesme que perdoar, Saínza. Imos ver. Que che parece se saímos un momento, quítoche un momento, contolles aquí un conto a toda a xente que está con nós agora mesmo, póñolles un xogo e chamamos a esa colaboradora da que falabas. paréceme ben. Eu vou comezar a traballar xa no próximo programa e contareivos cousas interesantes e cultas sobre a nosa lingua, algunha cousa histórica. O rexistro como é? O rexistro, como lle chamou? O rexistro culto da nosa rexistro oralidade. Vale, vámoslle chamar así ímoslle chamar así á sección. Rexistro culto con Saínza Olalla de Ulloa e Andrade. Paréceche? Paréceme ben. Porque teño que lembrar, unha aperta, moitísimas grazas por colaborar con nós, a final de mes xa pasamos contas. Moi ben. Grazas. Porque unha das cousas que sempre vos dicimos e que é certo é que este programa é un programa de improvisación filolóxica, na que ata agora, ata que chegou a nosa Saínza, 2 non filólogos, falábamos de lingua porque Eva Patiño dixo que tiña que falar de lingua, que había que falar de lingua, que falar de lingua era moi necesario. Entón, pois eu dixen, joder, Eva, pois imos falar de lingua. Se ti te emperras en que falemos de lingua, falamos. Ben, vou vos poñer outra das seccións que imos poñer neste Patiño en Twitch, nesta nova tempada do Patiño en Twitch. Imos facer en todas as ocasións un xogo daqueles que fixera eu. Lembrades vos cando comezou a pandemia no 2020, que na Lobeira Today saíron unha serie de xogos que o Matao, que presenta agora mesmo, que vos está a falar,
facía un xogo diario de 10 preguntas en YouTube. Colle de papel, colle de lápiz, porque vos vou a lanzar o primeiro dos xogos do sabes ou non, que saiu casi á vez que o digo cho eu. O que pasa é que o digo cho eu tivo máis éxito. O sabes ou non, pois home, quedou aí. Entón, creo que xa temos por aquí a outra colaboradora da Canle, que é a nosa Eva Patiño. Non sei se estás lista, faime así se estás lista. Non me estás coitando. Bueno, en fin, vou lanzar porque isto é improvisación pura, señoras e señores. Entón, vou lanzar o xogo, vale? E a ver que pasa. A ver cantas acertades. Vouvos parando para darvos un pouquiño máis de tempo en cada pregunta, vale? Entón, imos aí, compartimos o audio e aí vos vai. Agardo que esteades collendo todos papel e lápiz. Que é un estrallo? Dios, non a sei nin eu, e a fixen, Douvos máis tempo ou chegavos cos 10 segundos? Dicídemo aquí no chat. E xa lle dou de tirón. Chega ou vai a cousa xusta? A ver, a quen lle facemos caso? A Leti de Taberna que dice que vai a cousa xusta ou a Luz de Tea que chega? Vale, pois gaña o de chega, que hai 2. Entón, vamoslle dar de corrido, vale? O tempo que dura o vídeo. E a correcta é unha corda. Un estrallo e unha corda. Que é unha pubisa? Unha mecha apagada, unha pubisa. De que estamos rodeados nunha trepeza? Legos, maenzo, ferramentas, árbores e plantas. De árbores e plantas. Cal é a correcta en galego? Estiven, estuven ou as dúas? Estiven. E cal é a correcta en galego destas? Molle, peirao ou as dúas? As dúas, sí señor. Molle e peirao. Cal é a correcta en galego? Andiven, andei ou anduven? Andei. Cal é a correcta en galego? Quilómetro con K, quilómetro con Q ou as dúas? É con Q. A abreviatura é con K, pero cando se escribe completa é con Q. Cal é a correcta en galego? Conducín, conduxen ou as dúas? Hai moitas de cal é a correcta en galego, non si? A correcta é conducín. E cal é a correcta en galego? É feito, esa escoiteina dou fe, fixen ou as dúas? Fixen. E a última que vai ser moi... Viñen,
vin ou as dúas, porque viñen, escoitaba yo moito na TVG a algunhas presentadoras. Viñen tal, viñen ata aquí. E vin. Animo vos a que vaiades pola canle, busquedes a lista de reproducción que se chama, sabes ou non vou parar isto porque Dios mío. Vale. Animo vos a que vaiades, busquedes a lista de reproducción de Sabes ou non, que está na canle da Lobeira Today, e practiquedes nas outras, nas que quedan, vale? Nas que hai por ali, hai como 40 e algo, vale? 40 e algo xogos destes. Entón, botadelle un ollo, 40 e algo ou 20 e algo, non me acordo. Pero hai uns poucos, en cada programa do Patiño en Twitch, o mellor poñemos incluso algún inédito, nalgún momento que teña eu máis tempo para facelos. Imoslle dar xa paso a outra colaboradora da que nos falaba Saínza. Temos aí o gato. Moi boa, Seba Patiño, benvida ao teu programa na Boa Lobeira Today. noite. Que tal? Que todo tes aquí. que dicir a esas verbas casi ferintes que che lanzou a nosa Saínza Olalla? Eu perdono, xefi, pero traerme a esta para o meu programa un pouquiño de traición hai. Que opino? Xa saben todos o que opino. E outro día, en Twitter, deixaronme un comentario moi chulo, porque eu puxen un enlace ao blog, e no blog escribo dunha forma máis formal. Daquela Jorge Méndez, que é portugués, que ten ese apego. Díxome que o primeiro apuntamento sobre o que escribín era lingüístico, que era moi bo de ler para un portugués, porque en Twitter a él costalle máis, porque di que eu, como era a palabra, que ainda dixen a fai un pouco, que teño unha forma de falar moi... Ai, Dios mío, que ainda o dixen antes. Claro, tirándolle bif. Eu estaba tirándolle bif aí a Eva para que rajara aí duramente, pero non se atreve. Non se atreve porque que ao final Saínza é unha letrada, é unha tipa moi culta, moi, sabes, moi coñecedora, non? É moi culta tamén son eu, que eu sei moitas cousas. Ou non? Como me dixo, o Jorge Méndez? A ver, vasme facer abrir o WhatsApp. A ver, espera. Ai, espera, que eu teño aquí. Espera, que che teño aquí. Mira, díxoche, gostei do artigo. A primeira nota é lingüística. É moito claro para un leitor portugués. Os teus tweets, por veces, ten unha linguaxe máis vernacular e non consigo descifrar algunhas expresións. Mas este artigo lese lindamente a pesar da grafía usada. Eso foi o que dixo o señor Jorge Méndez. Doume que a grafía, pero dixo eso de moi vernacular. Que bonito é saber falar, oiches, porque en unha palabra dixo que eu teño que facer un Twitter para explicalo. Non, para decir. É que é verdad. Vernacular. En vez que ainda non me acordaba agora, o que é non ter estudos como a outra, por favor. Vernacular refírese a algo moi local ou da propia familia. É certo, eu en Twitter, que é sempre todo máis informal... Como é o Jorge? Como é? Jorge ou Xorxe? É Jorge, non? Jorge Méndez, en portugués, como é? Xorxe. Como o dis? O J é así como casi o noso X, ou seja, o noso X. Vale, que non volva a escoitar a ninguén. Que non volva a escoitar a ninguén dicirlle Londres, nin dicirlle Nova York, por favor. Non, pronunciade ben, por favor. É nada de Nike. É certo, porque o nome dela é en portugués. É como é, Xorxe. O home da areia hoxe parece o home de Coitelo. Xorxe Méndez. Moi ben. Xorxe Méndez. Xa estamos dando caña, non ves? É que así non ganamos a calidad lingüística na vida, chico. Con esta xente tan... Pois quédate ca Saínza sola. No, digo por eu, digo por min.
Mira unha cousa, temos unha colaboradora nesta nova tempada, despois preguntarei a ti xa con ela aquí, como imos encarrilar a nova tempada do Patiño en Twitch. Pero, aparte de Saínza Olalla, que vai dar eses puntos de rexistro culto, vale? Moi lexical, moi de filólogo, tamén imos ter os apuntes de prosodia coa nosa Eva, vale? Eva vai nos dar moitos apuntes sobre prosodia, sobre pronuncia, sobre esas variantes dialectais, etcétera, etcétera. E aparte, e isto non é broma, temos con nós, voute meter a directo, Ana, fai máis si estás de acordo, perfecto. Entón, hoxe temos con nós a que vai colaborar nun programa así e noutro non, a nosa libreira de cabeceira, que está muteada, vou tentar desmutearte, non podo, teste que desmutear ti, Ana. A nosa libreira de cabeceira, Anabel Gundín, que é da librería Brétema de San Sadurniño. Aí a tedes, na librería, está currando para operación de volta ao cole, está currando aí a tope, fíxonos un oquiño hoxe, puxome no WhatsApp. Hoxe! E dixen, hoxe, sí. Que nos vas traer na túa sección? Primeiro, como lle imos bautizar a sección? Que nome lle imos dar? Porque eu propuxera che un, no? Que dixera no grupo, comentáranos non hai novidades, no? Ou non temos novidades, ou algo así era, no? Mantemos ese nome ou cambiámolo? Por mí, vale. Non, non teño inconvinte, o nome me gusta. Bueno, o que falamos de facer, pois é falar de libros que hai uns anos que se publicaron, que eran bons libros, pero que a mí me quedaron aí un pouco apastados. Entón, volver a recordar un pouco sobre eles. A intención así de base para comezar a ver como vai coa aventura, porque despois de escoitar a Saínza eu non sei se terei nivel. Dinos aquí, Alexandre Ferreiro, que convidemos a Xorxe Méndez a Lobeira. Pois fálalle, Eva. Vale. Tens que falar. E traemos a lusofonía. Titulamos ese programa A Lusofonía. Estadesme corrompendo o conto todo. Ya estamos. Bergantiños. Ao final non vou ser Fran, escoita que ao final non vou ser Fran da Lobeira, vou ser xefi para todo o mundo. Xa vos estades pasando co tema de xefi. Os nomes persoais non son topónimos, xefi. Claro, non, xa sei. Mirade unha cousa. Eu propuxenlle a Anabel que fixera trampas, vale? Aí atrás, cando falei con ela, dixenlle, pero tampouco tes por que ler todos os libros que recomende, sabes? Lees unha recensión que haxa por aí. Como no Insti. Dixenlle, lees unha recensión por aí, como a maioría dos críticos de literatura que hai polo mundo adiante, e ti xa vos coas túas verbas e xa nos falas do libro un pouquiño e tal, e dixo, non. Se o fago, vou non facer ben. Entonces teño que ler os libros, por iso precisa dun mes para facer o programa, porque ten que ter tempo a ler os libros. Especifica por qué. Claro, ten que ter tempo a ler os libros e a que máis? Que máis vas a emprender aí? Pois vou emprender tamén, de cara a outubro, un clube de lectura aquí no noso concello. A ver se a xente se anime a participar. E a maiores diso, faigo cada 2-3 semanas presentacións de libros. Entón, teño que ler o libro de presentación, o libro do Club de Libros e o libro... Eu dixenlle que aproveitara un dos libros do Clube de Lectura ou da presentación do libro que o fixera para o programa. Pero bueno. Claro. Ten por aí o libro do Carlos Callón. Oe, como podes... Sí, está aí. Como pode a xente unirse ao tema ese do Clube de Lectura? Pois achegándose a tal librería e dicíndome que quere participar e anotándose. Eu, de todos modos, sei facer publicidade a través das redes sociais, ata que pase unha semana vai ser que non, que non dou salido do medio dos libros de texto. Nada, tranquila, diso se sae. Sí. E unha vez, iso, remate o que é a campaña de comezo de curso, pois comezarei a facer publicidade do Club de Lectura, para ver se facemos aí un pequeno grupiño. En principio, teño falado algo co cole, a ver se anima o alumnado a ler o libro de Ignacio Vilar, do director de cine, empezaríamos o
o Clube de Lectura co seu libro e coa presencia aquí de Ignacio Vilar. Imos ter a Ignacio Empezo Vilar así polo en San baixo, Sadurniño, polo baixiño, sí. Polo Iniciando baixiño. cun libro de Ignacio Vilar, que é o director de Pradolongo, se non me equivoco, non? Das Morga, E das Morga, e de algunha peli María máis por aí. Soliña, Sí, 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 a de María Soliña, que además se estreou no Arboreto, en San sí, en Sadurniño, San sí. Sadurniño. Que veu o tipo este que despois se fixo famoso por facerlle unha gaita con dúas pallas a Broncano, pero Sí, que veu aquí o estreo de María Soliña cunha tuba que ten, que fixo unha tuba vikinga, que fixo que meu Deus, vamos como pasar a soaba iso, escoitalo. non? Sí, Sí. sí. Bueno, pues algo máis que apuntar. Ata dentro dun mes Ata dentro dun mes, non pois, nos das ningún avance de que libro nos vas falar? Ou de que a ver, libros, ollo? o libro do que vos vou falar é un libro que para mí marcou unha andaina antes de estar na librería. Eu antes de estar na librería tiña outro traballo no que me metín na aventura de facer presentacións de libros. E quero comezar estas lecturas na Lobeira co primeiro libro que presentei. Me parece así como un pouco simbólico. É un libro de Francisco Castro, director de Galaxia, e xa non digo máis. Bueno, pois xa vos adianto que imos ter Ui, pois 9 programas con Anabel, porque imos ter un patiño en Twitch ao mes coa sección Non temos novidades de Anabel Gundín, da librería Brétemas de San Sadurniño. Bretema, non Brétema. Bretema. Na que tamén se poden mercar, vámolo dicir, Camiseiras da Lobeira Today. aínda que non se venden moitas, E camisetas de da Lobeira Patiño. Today. Exactamente. Entón, imoslle dar as grazas a Madia Levo, como se merece, imoslle poñer a Madia Levo aquí, aínda que seña por riba nosa, imoslle poñer o Lobeirista Pro, porque Madia Levo ven de suscribirse por 9º mes consecutivo a canle da Lobeira Today en Twitch. É dicir, suscribeuse aí, o taco. É das poucas persoas, Madia Levo, agora mesmo, que se vai a forrar o como se chama? O anuncio que vades ver. Entón, os que non estades suscritos, ides comer anuncios. E os que estades suscritos, non. Entón, así funciona a cousa esta tempada. Algo máis, Ana? Tamén vou facer unha pequena colaboración, ainda non sei xusto como, coa AMPA do CPI San Sadurniño. Van a poñer en marcha un clube de lectura tamén, e me pediron colaboración. Non sei xusto que colaboración vai ser, pero por aí andarei tamén rulando con algo. E que me vai a marcha. Valle o coiro. Gusta o coiro aquí, Ana, entón é tamén é da miña quinta, me Como non parece. teño nada que facer. Dos que como non temos que facer, pois metémonos a más. Moitísimas grazas pola colaboración, por meterte no fango neste programa de improvisación pura, no que para estar improvisando non está quedando nada mal. Nada, emprázoche a dentro dun mes virnos contar Apunto na xenda. cousas dese libro, dese maravilloso libro do director da editorial Galaxia, non? Gracias. A ver se E tiramos bueno, a as gracias sanchiña. teño que as gracias teño que dar eu a vos por permitirme estar no vosso espacio, que para min é todo un luxo. Pois mira, gracias cruzadas aquí, unhas grazas cruzadas dende Carballo e dende Madrid para San Sadurniño, para a miña terra adoptiva agora. E nada, vémonos. Moitas grazas. Xa ves que non che Graciñas a comimos todos e moito todas. tempo, Vale. Chao, Ana, Grazas. moitas grazas. Chao. Oi, Eva, a ver, de que imos falar esta tempada? A parte de prosodia, rexistro culto, calidade lingüística. Porque xa están por Queremos... aquí dicindo que temos que traer o Xorxe Méndez. Entón, Vale, toma, voulle escribir. vais a escribir xa? Claro, En agora directo, mesmo así, non. non vedes? En Vale, directo vale. non. Pois. Dicía en directo, vais a escribir en directo. E voulle escribir co meu rexistro culto, que é moito lindo de ler para un portugués como el. Voulle facer caso ao home da areia que dixo antes que bebera, entón vou beber. Ai, quedou unha hoja.
Ai, pero Sempre lle teño, queda auga. teño aquí refresco. Ai, bueno, vai Ai. beber refresco. Bueno, tamén, váleche refresco, home de Arella. Agardo que sí. Dinos Falles un aquí, que poña, bebo un chupito. dinos aquí, meu amigo José Rey, dinos que vai a camisa guapa teño. Sí, teño dúas máis no ese, pero querías guardar para outros programas. Entón, en Seguiremos tendo Portugal é unha hora convidados. menos. Convidados e convidadas. Sí. En Portugal peninsular é unha hora menos. Ujú, Nas Açores ujú. son 2 horas menos. 2 horas son Como femininas. estamos? Como estamos? 2 Estamos horas que o regalamos. Dadevos conta que isto non está pagado. Imos ter tamén, porque lle falei aí atrás e me dixo que sí, a Andrea de Na Estrada en Galego, que é unha rapaza que agora está estudando filoloxía, creo, coido, que está estudando filoloxía, e que iniciou un proxecto para animar a todas as tendas e empresas da Estrada a cambiarse ao galego, a rotular en galego, a facer anuncios para a radio en galego, etcétera, etcétera. E ela ofrecíase xunto cunha mestra dela, pois a correxirlles as cartas, por exemplo, aos restaurantes e cousas así. Entón, ímola ter por aquí, porque eses proxectos son moi chulos tamén. Sí. Imos ter, agora ven a gracia, imos ter unha persoa que fala a Coruño, pero quen Ah, sí, había sí. ser non ven por Carballo, pero vos tranquilos, que eu das veces que puxen a parir os da Coruña, teño aí ao meu curmán, que agora vive na Coruña, dixo eu, ti da túa panda hai xente desta? Hai. Mándame 2. Un. Día que Madia Levo, hai que dosificar camisas que aínda quedan 89 programas. Claro, non teño 89 camisas, oxalá, pero non. Por Podes certo, repetir, Xepi. xa que estamos facendo anuncios, vou anunciar, mañá temos o primeiro programa da tempada de dietista lobeirista, vale? Mañá. Sí, vou non facer agora, sí. Sí. Mañá temos o primeiro programa de dietista lobeirista. Falaremos de comer fora, vale? Comer fora da casa. Saír a comer. Entón, daremos unha serie de dicas e de pautas para aprender a comer fora e non tragarnos todas as tapas, etcétera, etcétera, que é o que fixen eu basicamente todo o verán, así me foi. Entón, eso témolo mañá. E despois temos un especial ás 10:30 de Cinema Lobeira cos encargados, unha deles é Miriam, do Galician Freaky Film Festival, que vai comezar o fin de semana do 23, é dicir, o 23 coido que comeza e acaba o día 1 ou o día 1, creo que remata. Entón, imos ter aos do Galicia Freaky Film Festival, os do Ministerio Freak, Ministerio do Cinema Freak, que nos van contar máis dese festival que xa vai poñer, se non puxo xa, á venda os pases de unha semana e despois as entradas do día, as entradas diarias. Entón, aquí confundíase o home de Areia. É que tedes un tedes un parecido, ti, máis a Saínza, A min non me pasa, É dicir, tedes así unha forma facial un pouco similar, Eva. Porque a Saínza di ela que ten unha larga estirpe de antergas galegas. Eu tamén, Eu son daqui. E as miñas antergas tamén. Pero non me digas, a Saínza non será familia túa, non? Espero que non. Non é, dixo que non che coñecía, agardo que non seña familia. Porque eu non sei, eu vin algún desplante aí, Non quero tirar eu bif nin crear aquí rexouba, pero Téñenme manía, Xefi, téñenme manía esta xente que vai de culta, van de cultas, e ao mellor son, pero hai que saber un pouco de todo, máis da vida tamén, hai que saber da vida. Claro, 3 universidades, non ves? E non ten a da vida, que é a máis importante. Eu xa o dixen máis veces, no Twitter dixeno máis veces, eu non son da Universidade da Vida, eu son do FP dos Jaritos. Isto que vedes aquí, eu, mentras estudaba, servía copas nos jaritos estes. Bueno, mirade unha cousa. A xente que está vendo agora o programa, que están vendo o programa aí por todos lados,
Sí, estáme poñendo polo chat privado aquí a Ana, que di, unha Lola no estante. Claro, ten unha Lola, é que Eva Ten Patiño unha ten unha Lola. Lola no estante aí arriba. Ten Ten unha unha Lola da Lola. Cascarilla, sí, as Lolas da Cascarilla. As Lolas da Cascarilla liareinas nalgún momento para traelas a unha conversa da Lobeira. Terinas que traer a unha conversa a Lobeira, porque non estáme raneando moito. Que, por certo, non vos lo contei, pero hoxe eu estou de aniversario. Ollo, ollo aí o deixo. Aniversario de que? 14 anos hai que me casei. 14. Os que tiñades 14, cando vos nacestes, eu estaba a casar. Buah. Buah, eso a quen lle importa? A vos, na máis. Tinder Inside. Bueno, mirade unha cousa. Fóiseme completamente, Fóiseme completamente agora. Iba a dicir algo. A ver, falo E eu. fóiseme. A xente que está por aí. A xente que está no chat. Cantos de vós formades parte do selecto grupo da patiñada? Cantos de vos? Onde está a patiñada? Levantade o Esa dedo aí, ou veade, facedo o que queirades, levantade o dedo aí da patiñada, e decídenos cantos de vos sodes membros do selecto grupo da patiñada. A patiñada son os seguidores de Eva Patiño. Si Iso que é, Saínza... digo, me daré... Mira, non cho É que, perdono, por favor, Oi, o Medarella, que te faltes con Saínza aínda, que non a Estes coñeces. non... Estes viñaron... Sabes cando quedas para tomar o vermú e despois hai churrasco? Os que Ves, veñen só para o Adranciño sí. churrasco? Estes. Claro, Estes Adranciño non sí, viñaron o Adranciño primeiro sí que día. é. Unha cousa que lle digo a Lude, tea, teño un par de agasallos para ti na casa e non quedamos aínda para vernos. As galletas xa as vou comer eu, porque van a pasar de data. As galletas mariñeiras aínda non as tes. Non sei como irán de data. Espero que duren ben. Digo, home, darei, eu supoño que hai ser. É como non hai ser. Ti tens que ser da patiñada. Home, o presidente é o de Teis, que te apunte. Patiñada pro. É logo. Pois logo, a patiñada pro, o que tedes que facer é aforrar o Prime, se tedes o Amazon Prime, e suscribirvos á canle da Lobeira Today, que Patiño xa vai polos cantos programas xa tes. Tes o Tan Listas Non Serán, tes o Patiño en Twitch, e xa. É a mazá. É a mazá, eso, e xa. Teño tres programas na Lobeira. Pero para a semana vai sair noutro. Que non é dela, pero vai sair noutro. A idea foi un pouco dela. A idea foi miña, foi. O primeiro é o peor. O que saiu eu é o peor. No, teamos de acordo. Digo, nada de patiñers. É a patiñada. A patiñada. Xa ven cos anglicismos. Despois dis un castelanismo, que esta é o que outra das cousas que dicide ben Xorxe, pero di os patiñers. No, hai que ser coherente. Eu, por exemplo, eu digo moitos castelanismos, e agora dixen por exemplo, pero moitas veces digo por exemplo. Ademais así, por exemplo. As cousas como son. Pero hai palabras do castelán que me gustan tanto que as uso. Eu cando vou á feira, para min a feira está chea de tenderetes. Pareceme unha palabra tan bonita que se podedes dicir runner, eu poderei dicir tenderete, que ten unha fonética tenderete. É moi bonita. E ademais non temos palabra nós para definir o tenderete nunha soa palabra. Non sei en Portugal como lle di. En Portugal diránlo en inglés. Porque cando non teñen palabras van o inglés. Tampouco te creas ti que veñen o galego, buscar palabras. No, por Dios. Non, eu de feito unha das cousas que vou a meu, porque eu aqueles días enfadeime moito. É certo que saín nunha reseña da polémica no Twitter, aí participación estelar, porque moito traballei aqueles días, se me pagaran por tuitear. Nós temos maneiras, que é unha das cousas que eu esta tempada, a parte do léxico,
vou dar Mira o que eses... che dio o Medarella, non cho poño máis, Que? Esta mesma Pero que é corrección, recensión? esta Que me mesma queres dicir? é recensión, non recensión. Recensión, pero Recensión. é Está resentido ti. recensión. O que? Unha reseña. Recensión. Reseña é Unha recensión. recensión. Pero xa lle fixo esta corrección, esta mesma corrección, fixo ya a Saínza, para que vexas que ninguén está libre de ser corrixido, Eu dixen reseña. Agora. Eu digo tamén entenderete, dis que sí, dixeche sí, fixeron unha reseña ou algo así dixeche. Saín nunha reseña. Ai, que carallo. Sí, bueno. Na recensión. Na recensión, parece a romería da recensión. A recensión do Vicedo, sí. Pois na recensión. Na recensión. Que poñen os cochitos e poñen a Noria tamén. Eu daquela vou ter algo esta tempada que é maneiras de dicir, quero dicir, non son o léxico de lanzo a palabra e vos adiviñades, pero as maneiras de dicir serían cousas que non teñen sentido máis que no contexto, e eu vou nas explicar, e vos ides atender e ides falar ben, como eu digo. Son ditos, como non? din as As maneiras de académicas. dicir son ditos, non? Non van Non- ser palabras, van ser como frases feitas ou... Claro, non trouxen no caderno, pero como xa tiña unha na cabeza para dicir, xa a dixo e así xa se estou explicando queda dito. Por exemplo, Veña. Por exemplo, un utilizar exemplo do como lle vamos chamar a esta sección? joder, é que Así, tamén improvisa. maneiras de dicir, queres chamarlle ou falar como é debido? Que Pois como eu, di pois eu as voume vellas. quedar con maneiras de dicir. Dicir. Ta, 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 ta. Así, mola. Veña, maneiras de dicir. Pois veña, maneiras de dicir. Eu traía unha pa hoxe, daquela, vouna dicir e dita queda. Utilizar con forza. Espera. Xa temos nome para a seguinte quedada que fagamos os lobeiristas todos, que a vou abrir a todo o mundo. Para o verán que ven, todo o mundo ides poder vir á festa da lobeira, vale? E as festas da lobeira van ser as festas da recensión. E o carallo. E listo, e xa está. Vale. Listo. A ver, veña, Con forza. Con forza. Así, con tal forza. cual. Ten Por aquí exemplo. Madialevo, di que, como dicía a miña avoa, este dito non me cabredes. Está dito, non me Está. cabredes. Está dito. Sí, eu cabreume fácil. Daquela, con forza. Como se usa esta maneira de dicir con forza? Por exemplo, eu enfádome veces con forza. É dicir, é para dicir moito. Que lle Ou podese dicía falar o galego con forza, non? Non? Moito é outro moito. O que lle dicía estes que van facer a inmersión lingüística a Portugal. Eu a Portugal tamén fun veces con forza. Fun moitas veces. Fuches moitas veces, vale. Sería así, daquela. Eso é unha das cousas ás que o Xorxe Méndez se refire cando non entende a miña maneira vernacular. É esa. Que pasa? Que eu enfádome porque ides para Portugal. Moi ben. Ide. A min tamén me gusta ir. Pero hai formas aquí de falar que non son propias. Igual que os que viven aquí pegados ao miño non falan como os do Algarve. Eu teño un veciño na lobeira que lle carga o viño con forza. Aí sí. Moi ben. Usade isto, Mira o que preguntai o de Teis. Como é Sí, xa cho puxe debido... na pantalla. Como é debido ou como é debido. Como é? Como Mira. é debido ou como é o debido.
Eu digo a segunda, como é o debido. O que pasa é que na fala é tal cual así, como é o debido. Mira o que di Ludetea, di, imos usalo con forza. Aí está, Claro. sí. Aí, exacto, xa o colleu. Xa o É dicir, tes. como é o debido. Que pasa? Que ti cando falas valo dicir como é o debido. Case como a expresión queda case como unha palabra. Como é o debido. Como se levase ese O que tamén o fan en Portugal. Amazo, sí. Tamén. Na zona de Ferrol dicíamos amazo. Amazo. Sí, guau, me gusta amazo. Pero xa o dicíamos Miña en avoa castelán, nunca amazo dixo. Amazo, podería ser equivalente. Dalle amazo a beber. Sí, Bebe con forza. podría ser. Despois na zona de Boiro e por aí din levo unha area. En vez de... Ai, sí. Cando van bébedos van levo unha area. Ou Aquí mollei tamén o os pés. dicimos. Leva unha área. Sí, tamén o dicimos. Ou de mollei os pés. Di aquí o de Teis, eu a Portugal vou veces con forza. Claro, porque el vive na raya. E aínda estiven no continente á tarde. Vai ao continente. É que cando vives na raya, que eu vivín un ano aló, ten este rollo de Juai. Non vas ir a Vigo, que che leva máis tempo. Claro, Vas ir a Cerveira. claro. Isto é así. Quédache máis cerca. Quedache Máis máis preto, cerca. quédache máis preto. Máis perto, se en portugués. Preto. É negro, en portugués é negro. Sí. Sí. Ou vas, incluso eu iba, se quería ir a un centro comercial, as típicas tendas de Amancio, quería ir a Casa Amancio, iba a Viana, porque me era máis agradable a cidade ca Vigo. Con perdón para os de Vigo. É que sempre non me meter cos da Coruña sempre. É o da inmersión lingüística. Ahora que dixo Vigo. Que todos sabemos que en Vigo falar vas mal para falar gallego ali. Pero toda a volta de Vigo, toda, falan todos gallego. E teñen unha prosodia chulirma, máis próxima á portuguesa que a nosa, por suposto, porque está máis cerca. Teñen un seseo moi bonito, vos sabedes que eu son fan de Mazaricos. Pero ali hai un seseo moi bonito. Aí pode dicir o de Teis. O de Teis está así. E as illas Cíes non son Cíes, son Síes. Isto había que dicilo. Porque son Síes. Había que decirlo e punto. Igual que hai que decir que Twitch aínda non permite filtrar o contido en galego. Vota nesta petición para que inclúan o galego como idioma das transmisións. Vale? Pulsades, os que estades en Twitch, pulsade aí nesa ligazón, senón na páxina web de Twitch en galego tamén tedes unha ligazón para votar. Votade porque poñan o galego no Twitch. Sabedes de todos os xeitos que este programa xa está etiquetado con etiquetas en galego. Vale, xa pon Patiño en Twitch, xa pon en galego, xa pon Twitch en galego, etcétera, etcétera. Porque iso xa o permite a plataforma, pero o etiquetar a transmisión en galego, é dicir, o poñer que está en galego, que estamos falando en galego, aínda non o ten. Entón, convídovos ou prégovos que queimedes un peliño do voso tempo, un nada do voso tempo, para facer forza entre todos e que academos, por fin, ter o galego como lingua de transmisión, o mesmo que ten Cataluña, o catalán, como lingua de transmisión. Depois a veces vos enfadar porque nos poñen añe. Como este de Castro Caldelas. Funo ver eu. Naqueles días que foi a polémica. Fun aló. E o primeiro que fixen fun ao castelo ler o... Non entendín nada do que poñía. De que poñía o qué? O papel este. Veño aquí que a miña cultura. O papel este, pero que papel? De que estás falando? Primeiro documento en galego que se coñece, que está en Castro Caldelas. E agora non me sae o nome. Non dormín moi ben onte, porque me teñen moi explotada aquí, sempre aquí traballando. Claro, non, se a culpa va a ser miña, claro. Esa polémica, porque no digo cho eu, dixeron que o ñ é unha letra galega e que aparecía xa nese documento. Ai, sí. Eu fun ali ler. Mira, dinos aquí Adranciño, porque temos xente moi docta aquí. Fora do Burgo.
Foro do Burgo de Castro Caldelas. Moi docta, máis que se cadra buscan en Google. Están como a min aí No, atascados xa. pero Adanciño sabe, carallo. Adanciño peta, ben. Podemos falar un día, podemos falar, é que xa dixo Melody de leválo a luz de Tea, aos luns de Tea, pero é que Adanciño podería vir aquí a falarnos do galego medieval, mesmo. Non sei, ocurreseme a min, así. Pois tamén. O mellor, o Apúntate. mellor non. Eu deixo a caer. Se di que sí Claro. agora, está collido xa. Se di que sí, pois xa o fichamos. Claro. Foro do Burgo de Castro Caldelas, xusto. Pois estiven ali, un ali ao castelo. Porque puxo ao revés. Pero nós sabemos ler en maiúsculos tamén. Sí, no, aquí lese todo, non Xo pasa digo nada. Sí, eu. outra cousa sería se estivera aquí Saíz, igual nos tira das orellas, pero como agora non está, recemos para que non este vendo, que non nos diga po seguinte programa, mira, non me gustou nada, sabes, a mí non me molaría que me sacara as cores, Bueno, non fagas caso. Que a min xa me sou por aí que ela cobra. E daquela, pouca pande. Di aquí o de Teis con forza non estaría, dende logo. Si, home, Sí, si. o galego medialeval. Galego medialeval. Adranciño, ten cuidado que estamos por emplearte. Aquí, cuidado, que o que entra, choia, No, bueno, terás queixa. Eu son a que máis choio. Bueno, despois de ti. Tamén a empresa é túa. Cuidado. A empresa, disque. A empresa. Non. A empresa. Sí, a pequena productora. Así que non ten que ver, pero ten que ver co galego. Estou vendo, escoita, estou vendo... Tema youtubeiras. En 20 anos estou vendo os repetidores na lobeira ali no campón que teño para baixo da casa, todos os repetidores ali coas antenas e tal. No. Imos triunfar na Claro lobeira que sí, Today. claro que sí. Arre Dios. A logo non. O tema youtubeiras, que hai que se empezar a apuntar xa. Témolo aí. Di aquí o de Teis, fuero del Burgo de Castro Cualdellas. A visita guiada, agora queren levarme a luz de Tea e ti para falar do galego medieval. Claro, e no luz de Tea, un pouco de todo. No, pero o luns de Tea era a falar de que? De conventos, non? Ou algo diso. A lobeira hoxe. Coido que era para iso. A lobeira. Oxe, o home da areia Está picajoso, Está metendo nos cera, pero brutal, Non lle gustou nada a Saínza, creo, O home da areia non lle gustou. O home da areia non lle gustou nada a Saínza. Non sei se non lle gustou Saínza ou non lle gustou o de quen queira escoitar en podcast a Lobeira Today que peche os ollos. Non sei cal das dúas lle doeu máis, Pode ser o mellor, non sei. Ao final non vou ter tempo para facer os Lobeira proxectos. Aquí a un pouco. Vir aquí a un pouco. Sabes que pasa? Falando disto dos anglicismos, eu tiña unha entrada no blog, cando tiña o blog en castelán, que fixo unha entrada sobre os anglicismos e tal, pero que despois fíxome moita graza, porque tamén debe de ser dos poucos anglicismos que uso eu. Sabes? Porque para cancelo, para hashtag digo cancelo, para link digo ligazón, é dicir, fun sustituindo todos os que puiden, non? Da miña historia. E sí, é certo, a lobeira chamase a Lobeira Today, pero chamase a Lobeira Today por un guiño, cando creía a Canle, porque ia ser outra cousa, non ia ser o que a El Mundo Today, que me molaba moito El Mundo Today. Entón dixen, pois a Lobeira Today tamén, que carallo. Ia ser outra cousa. Como malan os proxectos que ian ser unha cousa e acaban sendo outra? E acaban sendo outra completamente diferente. Isto é un holding, Isto é como... Esta canle poderíase definir como un polo descabezado. Ti cois un polo descabeza, lo tiro no campo e empeza a correr para todos lados. Pois sí, unha cousa así. Chefi, Dime. ti foches moi listo. Porque ti evolucionaches segundo tamén vai evolucionando a rede. Porque un parte pode partir cunha idea. Mira, aquí xa vou aproveitar. Non está o meu alcalde que nunca me ve. Que se saiba, o Carballo Interplay. Sí. O Carballo Interplay naceu para o tema das webseries. Enseguida quedou obsoleto. E costalles un collón adaptarse.
Dicir, tal e como é a rede, non nos queda outra ca movernos según ela se move. É puta a rede, Espera, que estaba facendo un banner, pero xa acabache, non? Xa acabache a De tua que? Que intervención. queres? Dicir algo do Carballo Interplay? No, estaba facendo un banner para poñerlle, O tirándolle do bif Carballo... ao Carballo No, do Interplay. Carballo Interplay, porque agora estou esperando. Falta menos para que non me chamen para ir. Falta pouco xa para que non me chamen. Eu poida facerme a ofendida, xa teño temática no Twitter. Imaginade que un día me chaman. Digo, non, eu non podo ir. Pareciume moi mal eso, xa o sabedes. Bueno, entón Nunca me chaman. imoslle falar, agora en serio, imoslle falar o Xorxe Méndez, para traelo. Sí. E facer un patiño en Twitch, lusofonía. Vou poñer aquí, lusofonía. Porque eu vou tomando notas. Para que logo digan que non se traballa nun programa improvisado. Imos traer a Andrea, que xa me deu o sí. Que penso que tiña por aquí aberto. O que pasa que Imos non traer quero un abrir. Coruño. Vale, Ainda o non o Coruño, teño, pero vou no ter. que Porque eu non se vai non vou ser... para a Coruña un día, e onde vexa falar un, arrímome ali. Escoita, que non vai ser o que era, non? Non, que porque era este home marchou. Agora a vir falando madrileño ou calquera cousa. Ai, que desgracia. Porque xa sabedes que eu son moi fan do tema Coruño, non como fenómeno dialectal así tan local, e ten unha prosodia moi chula. Tamén, a veces escoitas falar un coruño e fala máis galego que algunha saínza destas. Mira o que vos digo. Coidado, que aí hai moito galego tamén. O día que te chamen, ten que haber cara a cara saínza Eva. Sí, no, temos pensado. O que pasa que, claro, a Saínza aínda que deixar aterrizar un poquinho no programa, que, sabes, non vai a ser tampouco que crea aquí que todo monte Eurego, non? Saínza está de facer palestras e ao mellor non se fai aquí no Twitch. Fai palestras. Palestras. Bueno, vou facer outro pequeno anuncio tamén para máis adiante. A semana que ven, mañá xa dixemos que tiñamos dietista lobeirista, comer fora coa dietista lobeirista e un cinema lobeira especial moi íntimo coa xente do Galician Freaky Film Festival. Estará con nós tamén o Xavi Jácome e tal. E a semana que ven, a vindeira semana, temos conversa o luns coa xente de Galoja Brand, as camisas como a que levei o día do maratón, vale? As camisas esas hawaianas con motivos galegos. O martes teremos a esta muller, Eva Patiño, no seu rol tamén máis íntimo, máis persoal e máis serio, falando cousas moi importantes que hai que falar. Xa diremos no seu debido tempo o que falamos. No novo programa da Lobeira de título Resilientes, vale? Que é un novo programa da Lobeira no que xa temos contactadas a 3 persoas, é dicir, ata Nadal xa temos os programas todos cubertos. Vai ser un programa ao mes. Imos falar con Eva Patiño no primeiro, con Héctor Tejón no segundo e con Galega de Vigo no terceiro. E tamén, para a semana, o mércores 21 participarei representando a YouTube en galego nunha charla de nome Unicornios e linguas minorizadas na rede na canle de YouTubeira. Será en directo, podedes pasar por ali, dareille moita bola, a ver se vos animades e ides por ali a facer os vosos comentarios, que sempre son de agradecer, comentarios de xente boa como a que siga a Lobeira. E xa non me vou a máis semana para lá, porque xa é tontería. Xa sería saltar 15 días, que Patiño en Twitch de novo. Estaba o gato, Eva silencia, moi ben, perfecto. Gato a xaneira, silencio o micrófono. Un día habería que preguntarlle a un filólogo por que se lle di ao gato que está a xaneira. Por que é en xaneiro? Cando se poñen... As gatas andan a xaneira. Andan a Eso xaneira. eu. Eu fago tamén estudios filolóxicos deses, así... Hoxe trae unha palabra que ven sendo dúas.
Pero traes unha sola ou traes máis de unha? No, traio máis, pero traio unha Cantas imos palabra moi facer? chula. Cando Pero imos empezar? cantas imos facer? Cantas 2, palabras 3? desas imos Veña, facer? 3. Tres, Hoxe veña, imos tres. facer 3. Tres por E programa, vale? despois, Que non vayan a empachar tampouco. porque van ir co dito tamén. Igual podemos Claro. facer 2, máis o dito que hai que explicalo. Hoxe Aí trae está, unha aí palabra, ímola facer xa? Dalle, sí, son... Mira. levamos 1 hora e 10. Os que me seguides por aí no Twitter sabedes que A ver, espera, faleceu a miña avoa. Di aquí Luz de Tea. En xaneiro é cando entran en celo a maioría. Ou iso din, bueno, vale. Vale, moi ben. Pois Dios, esta miña criatura. Dixen, bueno, vaime curtir esa Insta. Dixen, bueno, teño que dicir, bon. Non, claro, non digas bueno, pero di runner. Bon. A miña Os avoa jeans. faleceu o mes pasado. 2 semanas antes que ela falecera, tivo só unha semana maliña, era moi maior. Faría en outubro 102 anos. Pois estive na súa casa, estivemos botando unha parolada, como sempre, e dixo unha palabra que eu recollín, e que é a última palabra que me deixou a avoa. Jolín. Tiña Aí é nada. 102 anos, pero ainda dixo unha palabra que eu nunca sentira. Non digo nada máis, 102 anos. Me dá a min que vamos ter Eva aquí para rato. Eu teño unha xenética moi boa, Eu coñecín a tataraboa. Faleceu cando eu tería 12 anos, ou 13. Coñecín a bisaboa, xa eu era, non sei, era adulta. Xa eras como se di nas poboacións pequenas, xa eras unha chavalita. Non, xa era bastante adulta cando faleceu a bisaboa. Non se di así por Carballo, porque eu en San Sadurniño dincho. E eu lembro que en Neaño dicíanllo. Si ti és unha chavalita. Unha chavalita. Pode ser. Facían o diminutivo en castelán. É un castelanismo, Ai, Dios. Chavalita. Non vamos a ninjures así. Bueno, eu era unha moza xa. Sabes, xa unha moza aí. Quen dixo rato? Quen dixo rato? Eu non dixen rato. Pois diría eu, seguramente. Ai, home da areia, está repunante hoxe, Veña, vai a palabra da avoa. Veña, primeira palabra. E ademais, aquí non se ve. Como se chamaba a túa avoa? Chamábase Encarnación. Encarnación que? Esmorís Pardo. Esmorís é galego ese apelido. De feito, é un lugar de cerca de onde ela vive, que era algo moi habitual o do lugar, e había moita xente que tiña ese apelido. Dixeno eu. Xa vou facer 10 flexios. A partir de agora. Non vou. Non vou prometer porque non vou facer. Pasa. Digo vos a palabra e tedes que adiviñar. Almoeda. Temos temporizador, xefi? Con H intercalada ou que? Miña avoa non me escribiu. Non, é sin H. Que busquei no Estraví. Veña, vostedes 60 segundos. Almoeda. É que é moi obvio, pero non vou dicir que é unha almofada. Entón, almoeda, eu non vou dicir esa. Vale? Non sei, a verdade é que non sei. Sí, sentadelas, disque. Sentadelas. Digo a Medareia, iso non é onde comercian con antigüidades e cousas así. Almoeda, pois non sei. Quedan 25 segundos. A ver, veña, animádevos a participar. Dicide algo. Que é unha almoeda. Pero non a busquedes, mangantes. Veña, non se busca... Claro, trapalleiros. Non sexades malas persoas. Hai que dicilo sen buscar. Hai que ser... Almoeda, vamos. Al billete. Quen di algo? Claro, al billete vale máis que a almoeda. Pois tempo. O de Teis é o que dou aí. É algo de subasta. Xusto. A almoeda é unha subasta. Anda. Exactamente. Unha venta pública onde o produto leva o mellor postor, quen máis paga.
Daquela eu sí que a busquei no Estraviz, e andando o camiño, digo outra maneira de decir almoeda. Por certo, almoeda, na linguaxe judicial, úsase. Unha Sí que poxa, se di usa. aquí o Home da Areia. Sí, sería eso, unha poxa. De Como a banca. almoeda, almoedar. Dime de Levo, como a banca, que levou todo. Contábanme este verán, lembraste que nos contaron, ou ti xa non estabas, ao mellor, contábanos, cando quedamos ali coa Leti, contaba os pais de Leti da taberna, que ali na igrexa, cando eran moi novos eles, os mellores polos, os porcos e todo isto, ofrendábanselle ao santo, ou á santa, non me lembro, e despois supoño que farían unha almoeda, porque facían como unha subasta, como unha poxa, tiñan que os que querían volver levar o porco ou o galo para a casa tiñan que pagar por el nunha subasta, nunha poxa, nunha almoeda, ¿no? Para De feito, existe, que é o que busquei, o verbo almoedar. Por anda. exemplo, esas cousas que se embargan, o que se fai é almoedalas. E aí cheguei, aínda andiven máis camiño, para que vexades que traballo. Pero é improvisado o Almoedar, programa, isto non, almoedar é sinónimo de leiloar. Poderíamos dicir almoedar ou leiloar. Se dicimos leiloar, a almoeda sería un leiloio. E aquí, ao lado, que está pegado a Carballo, pero xa pertence a Malpica, hai un lugar que se chama Leiloio. Joder, que poderosa é a toponimia. Temos que traer a alguén que saiba moito de topónimos. Ao Non che Iván, parece? temos por aí no Twitter ao Iván. Anoto. Iván. Eu andábame na cabeza facer recollida de topónimos. Pensei que algún sábado se me aburría, podía ir por aí cara a Rus, e por aí aquí en Carballo apenas se fixo recollida de topónimos. E vos deixar nas redes, se facedemo acordo, hai unha app da Xunta para subir microtopónimos. Ti buscas a leira que herdaches, que ti sabes que lle chamaban a Ribeira, a Pedra da Castela, agora me salen nombres de leiras, a Rediós, me vai a cabeza cando... O Anovado, que era tamén un nome moi habitual. E súbela na app, ti indicas onde está, para a seguinte, mapa cartográfico. Paréceche que para o seguinte programa falemos un pouquiño desa app? Investigamos algo desa app? De microtoponimia ou que? Pois se queres, eu, por exemplo, donde era a miña avoa, fixos unha recollida moi grande, pois as leiras que son de meu pai están todas recollidas. Pero é que entre se todos participamos coa microtoponimia, pois xuntámolo aí. Isto eu xa vos lo deixo. Por iso dicía o do Iván, que foi el quen me pasou. Nós fixeramos aquí en Oza, na asociación... Está doente o Home da Areia hoxe. Un aplicativo, é certo que é un aplicativo, non é un app. Pois veña, vou anotar aquí, app igual a aplicativo. Nunha asociación onde eu daba clase, sí que se fixo unha recollida e os vellos foron un pouco pois contando, pois esta leira é tal, é outra, pois recollendo e si se enviou todo para que estivesen aí, pero ainda non está todo. Por exemplo, na Laracha, que é de onde eu fun, é onde é a miña familia, hai máis de 1100 microtopónimos recollidos nun concello pequeno, así que dádelle. Eso era o de Leiloio. Bueno, pois Leiloio tamén imagínome. Dinos aquí o María Levo que para facer un mapa de GeoGuessr, que é no que está especializado el, puxos a buscar topónimos galegos que tamén hai en Portugal. E hai moitísimos, incluso no Algarve.
Mira para aí, Está silenciada, creo. O Iván, sí, o Iván de feito ten na Coruña, el ten todo recollido como eran, pois nesta rúa que agora se chama, pois leva o nome dunha persoa, tiña este nome. El sabe moito, eu sempre lle pregunto a el cousas. A Cando mí teño algo mólame polo moito Twitter e atácolle. pola área que me movo eu, vale, preto de San Sadurniño, indo cara a Ortigueira, aí están os concellos de Moeche e a Barqueira. E neses concellos hai moitos topónimos que son Randulfe, Vegadulfe, Ribadulfe, e faime moita graza porque o segundo apelido de miña nai é Ulfe. E dis que, e isto escoiteino, non teño a certeza, mas vin un artigo sobre o tema, que ven de Ulf Galicianer, de Ulfo Vikingo, que nas súas arrasadas do norte de Galiza, pois que chegou ata a zona de Ferrolterra, e na zona de Moeche, pois deberon de estar establecidos ou algo, porque hai moitas Vegadulfe, Ribadulfe, Randulfe, etcétera, etcétera. Está moi curioso iso. A min gústame moito estes Pois sí. topónimos que... Bueno, pois eu levoume ao topónimo e quedei como, pois sería un sitio onde se facían os leiloios, esas almoedas. Mira, Esas almoedas. dinos aquí Ana, que xa está na casa, dinos, na Barqueira tamén hai o lugar da Ulfe, o lugar da Ulfe. Claro, pero é que na Barqueira, e miña nai era é dicir, o pai de miña nai era do lugar de Vilachave, en Somozas, e a mai, miña avoa, era da Queiroga, na outra punta de Somozas, é dicir, unha estaba, a Queiroga estaba cara a Barqueira, se non me equivoco, e Vilachave estaba cara a Recemel, cara ás Pontes. Entón, ti mira pa aí a cousa como é. Dinos aquí, bueno, dicíanos Madia Levo que o Iván sabe moitísimo, a ver se o damos contactado para falar con el de toponimias e cousas destas. Así, Eu contáctolle tamén que queira vir. Eu xa che digo que pregúntolle moitísimas veces cousas Sí, a pois el de... falámoslle, pero nada técnico, é dicir, vir a falar pois, de curiosidades da toponimia e de cousas, porque se por algo están mantidos seguramente moitos termos e moitas historias, é tamén pola toponimia, seguramente. Dinos aquí o home da Areia que hai un blog portugués, non lembro agora o nome, que facía recollida de topónimos comúns en Galiza, Portugal e Brasil. E propuña orixes posíveis dos nomes. É que iso é o que mola da toponimia. A ver, bueno, é moi básico, por exemplo, no campo que temos ali na Lobeira, chámase Finca o Seixo. E aí é básico. Aí clavas un raño e traes para arriba 3 ou 4 seixos. Non ten máis. É dicir, non se comeron moito o que o me tarro. dixo a mí unha vez o Iván, pero isto era dun apelido, porque tamén lle... como da miña avó, as Morís, é dicir, que hai o topónimo e hai o apelido. A consulta era que sobre Túñez. Túñez é un apelido que aparece, non sei en que tempo, é que eu teño moi mala memoria, en Galiza. E antes había, e hai aínda, moito, de arredor de Noia, polo Val do Dubre, por aí, Tunas. Tunas é un lugar. Tunas ou Tunes? Tunas. Bueno, agora non me acordo. Mirade, Tunas é un lugar, vale? É un topónimo e é un apelido. Nun momento, pola zona, empeza a haber moitos Túñez. A teoría, decía un tipo que eu coñecía, que se apelidaba Túñez e da zona, que el di que en algún momento un funcionario que ven de España aquí fai ese cambio. Sabes, no rexistro pon Túñez e castelaniza o apelido, porque anterior a non sei que ano é, non existe en Galiza o apelido e aparece aí, así. Daquela eu pregunteillo. El dicía que tiña sentido e non, porque tamén podía ser que viñase alguén, unha familia, papá. E daquela dixo unha cousa que a min gustoume moito, porque a min gústame a vida,
que che abra posibilidades. E dixo, o bo da toponimia é todo isto. Di, é que se non che gusta unha teoría, pois podes coller outra. Porque non hai tampouco documentos sempre que demostren algo. Digo, eso é bonito, ves? Colle a que te guste máis. Dinos aquí Madia Levo que Túñez é un bo defensa do Celta era, os pais eran de Ortoño, o home de Areia pasounos, por certo, a ligazón, colgueina aquí no Twitch, vale? Vale. Podela coller, pasouno por Telegram e acabo de ver que aínda segue activo, pois é este, vale? http://toponimialusitana.blogspot.com. Moi ben. E nada. Vou por outra palabra. Esta é moi Penso que chula. era ese, vale? Non podía ser tradución de Antunes. Dio de Teis. O de Túñez non podía ser traducción de Antunes ou de Antúnez. Porque hai Antunes tamén, non coñecían a un. Pois podería tamén. Pero Aventuro. o tipo este decía que el era Túñez e dicía eu pregunteille a Iván se el tiña algunha idea. A realidade é que non hai explicación, pois cada un que colla que queira. Pero como o lugar Túnez está ali, é como un apelido tamén moi concreto da zona, sí que tiña o seu sentido, claro. Estaba ben. Vou ca siguiente. A mí gustame moito esta palabra, usámola moito na miña casa. Vale. Espera, deixame ir o reloj. O reloj. Deixame ir o reloj. Vale, dime. Entreembillicar. Entreembillicar, tempo. Entreembillicar. A ver, que credes que pode ser entreembillicar? Eu vou dicir enredar. Enredar, enlear algo, cordas ou cordóns ou algo. Mira que escribana, un cura que non falaba galego. Máis que un escribán, un cura que non falaba galego. Sí, claro. Veña, entrebillicar era, non? Entreembillicar. Entreembillicar. Soa a iso, pon aquí o Medareia, a enlear. Entreembillicar. Eu uso a só para dicir unha cousa. Naquela é todo o que sei da palabra. Supoño que será con M antes de B, claro. Entreembillicar. Sí, a normativa esa, sempre, xefi. Quedan 5 segundos. Ninguén se anima co de entreembillicar. Tempo. Resolve aí, Eviña. Vai por aí, sí, polo de enredar, enlear. Eu busquei na Nostraviz, vale? E sí que fala como de algo que se enreda de forma accidental. Eu utilizo-a cando... É que non sei dicilo de outra maneira. Cando se entreembillican as pernas e caes. Ese, que é accidental. Pois di... É como caeches. Entreembillicáronse unhas pernas. Pon mal diálogo, quedamos entreembillicados. Sí, pero sí, Nostraviz sí que fala de ese enredo accidental, non? Pero non sei que outras cruces... Pois sí, os cables pódense entreembillicar, non? De andar así... Eu só uso para caer. Entreembillicáronse as pernas e caín. É así. É unha palabra moi divertida, entreembillicar. Entreembillicar. Está Nostraviz, non? Está Nostraviz. Sí, está Nostraviz. Sí, esta topeina, sí. Nostraviz. Bueno, o traspiés castelán. Di aquí a terceira ten que ser de temporada. Que imos coa terceira e última, non? Esta é de temporada, vale? Veña. Panoxa. Esta haberá moita xente que a use. Panoxa, agora tempo. Cando dixo eso, panoxa. Veña, tempo, panoxa. Eu vexo ir con Forza Portugal xunto co Estraviz. Sí, o Estraviz é unha pena, tiñámoslo que ter entrevistado, O Estraviz molaba traelo aquí, o Batiño en Twitch, Bueno. Estamos aí, panoxa.
Panoxa. A ver, que credes que pode ser panoxa? E mentres tanto podedes vos ir suscribindo a Canle. Que credes que pode ser panoxa? Panocha. Panoxa que non panoxa. panocha, que panocha, Claro, panocha esa non. usádela máis. Panoxa. Vamos a ver. Ai, esa soame de oírlle a miña nai, di aquí o home da Arella. Pero non caio agora. Hai en zonas que é máis habitual. Na 3, miña non, 2, non moito. 1, tempo. Esta dou A má ver, miña espera, outra avoa. esta entrou en tempo. A ver, panocha, panocha no, joder. Panocha é outra Con toda a cousa. calma. Sí. A ver, Como que panoxa. estou a vivir con toda a calma? Tamén. Despois falamos da Sí. panocha. Pachorra, diría eu, pero bueno. Pensei que Panoxa. sabía do que era panoxa, cun X, cun Ujú, xe, con xe. é unha espiga. É unha maneira de chamarlle a espiga do millo. Por iso digo que é de temporada, que agora logo hai que escollar no millo. É a espiga do millo. Só do Panoxa. millo. Só do millo. Mira, É daquela, espiga douvos do unha palabra, acorde con esta que millo máis co que que se nada- fai folla de millo, coa que se fai a lola que ten Eva ali. A lola Sí, faise a miña Lola. faise coas follas. Despois das follas, Despois das prepáranse as follas, sécanse, tínguense e fan follas. as bonecas, que de feito teñen Pois a- falta de follas. Se tedes un campo como Inzo e non tedes quen vos folle, chamade ás lolas se está preto da Lobeira a poder ser, o sea, preto de San Sadurniño, no, si estades na Limia, non chamedes, que non van ir. Non compensa. Pero se estades preto de San Sadurniño e tedes maínzo e non ides triturar, porque agora, claro, o silo faise triturando o millo todo, entón a folla e a planta toda. Pero se non ides triturar, pois chamadeas porque precisan desa folla para facer esas bonecas tan bonitas. Ben. Mira, douvos, porque esta non vale para adivinar, porque ten moitos significados. Panoxa sería unha espiga. Uh-huh. É un carocho, por iso vos la dou, porque carocho tamén é un carocho de pan. O carocho é aquela espiga que non se logrou, que dou pequerrecha, que se maza para darlle ao jando. Uh-huh. Como vedes? Carocho, quero dicir, é outro significado de carocho, unha espiga que non se logrou. Quedou aí a medio camiño. Quedoume moi ben, é moi de temporada isto, non? Que maravilla. Sí. Carocho, panoxa. Panoxa tamén din os asturianos, eu creo que din panolla. Como digan? Panolla. Pero tamén utilizan con esta raíz a palabra. Espera que Pois María Levo. voulle dicir aquí a María Levo, di que ten un vídeo da súa avoa, nada, en 1911, contando como de nena facía as bonecas cos carozos do millo. Pois ese vídeo é ouro, E se mo pasas, fagolle chegar as lolas da Cascarilla que polo menos o vexan. Eu, María Levo, a min enseñoume a miña avoa a facelas cando era pequena. E como a miña nai cosía, que era modista, e a tía Clarisa no lado tamén era modista, cosían para fora, que se di, a xente da volta que viñan ali a facer a roupa a medida, vestíamolas con eses trapos. E enseñoume a miña avoa. E eu enseñei as miñas fillas. E de feito fixen unha actividade no colexio onde fun un día a facer estas bonecas cos nenos todos e cada un fixo a súa bonequiña co pauciño, un pauciño. Si, fixemos esta actividade. O que pasa que depois, como non somos máis modernos, fixemos uns ollos deses que venden na papelería. O malo con esas bonecas, María Levo, dicían que cando as facían coa panoxa do millo, cando as facían coa panoxa de verdade, que ao final entráballes un verme, que entrabais como unha polilla, chamábanlle aquí pola zona de Pantín, en Valdoviño, chamábanlle o gorgullo, entráballe o jorgullo, que era como un vermiño que acababa sendo como unha polilla, como unha mosquiña negra da humidade, unha cousa así.
entráballes e acababan podrecendo esas panoxas de millo, ¿no? Acababan podrecendo e, claro, esas bonecas había que enterralas. Normalmente, o xogo era que facían as bonecas, xogaban con elas e cando empezaban a podrecer, enterrábanas e de aí nacía un pé de millo, que era a gracia. Pero ti falas de facela co gran. No, facela coa panoxa en sí. Claro, eu dicía co Había uns grans carozo. que se lles deixaban para facer a cabeza. Ah, vale. E Sí. que antigamente facíanas co carozo do millo. Outro xogo moi divertido, que meu pai tamén levou ás nenas moitas veces a facelo, é ir ás leiras de millo e peinar as espigas. Ou roubarllo Sen tamén, roubarllo quitalas. e facelo ao forno. Tamén, tiven eu na... Non me vistes que estiven na festa do Pichorro? Aí atrás. No, pero as nenas, supoño que os nenos tamén, pero era como un xogo de nenas, iban ás leiras de millo e deixaban, pois, con trenciñas, dúas, unha, peinar, cando aínda está verde, esa barba do millo. E meu pai tamén levou as miñas fillas peinar espigas por aí. Teñen moita sorte as miñas fillas, porque Vamoslle chamar a esta sección, vivir porque estános quedando moi boomer, vamoslle chamar os contos boomers de Eva e Fran. Os contos boomer Ai, porque de Eva e Fran. eu xa son como unha vella xa, e estou moi contenta. Eu sempre digo, eu xa quería chegar a unha edad que cando falara así para a xente poder dicir, ai, neniño, e tú poder dicir isto, eu xa estou en iso. Eu tiven sorte de vivir moitas cousas da aldea, e as miñas fillas tamén. Hai unha cousa que vos vou contar agora. As loras da cascarilla, hai nas que levan o pelo solto, hai nas que levan moños, hai nas que levan trenzas. Teríades que ver a Mar peinando, peiteando eses peliños do pendón da flor do millo, peiteándos, facendo mini trenzas, facendo mini moños de verdade, e que iso é brutal, É dicir, é que as Queredes ver a miña? peitean de verdade e fanlles de verdade todas esas cousas, Entón non digo máis, é un regalazo, Mercadelle lolas aí ás lolas da cascarilla que ademais é artesanía de Galiza, A ver, que nos vai amosar a súa lola. Seguídelas nas redes, as lolas da cascarilla. Seguídeas. Eu sí. Buscades Mirade. as lolas da cascarilla e xa está. Mira, aquí está. Aquí está unha delas. Dalle a volta. Esa é a feminista. Iso é por dentro. Home, non enseñes as brajas. E mirade, por favor, chega ao máis, mirade que primor de peiteado leva a lola aí. Co seu pano e todo. Non digo máis, Por ser seguides. Di a miña Lu, aí mirando polo negocio familiar. Home, a ver, eu quería poder pedir unha excedencia tamén. Ir algo doutro. Eu, Está a moi min chula. foi un presente. Foi o pajo que levei pola primeira tempada. E ben contenta que estou. Jova. Bueno, parece que cortemos xa, levamos 1h38 de programa. Sí. Pareceme que quedou un tan programa as moi chulo. palabras. Así o tonto. Xa temos escaleta po seguinte, porque xa fun anotando aquí as pasos, entón xa vai quedar así a escaleta. Esta vai ser o formato deste programa, que vai ser, a partir de agora xa non vai ser tan improvisado, vai ser semi-improvisado, porque xa temos escaleta, algo é algo tamén, polo menos non temos que sacar tanto da cabeza, xa temos os temas aí escritos. E nada máis, sabemos o que vale o voso tempo, sabemos que se chegastes ata aquí, mola vos moito o tema. Estos son as barbas. Sí, feito coas barbas do millo, ou eu sempre lle escoitei chamar pendón, pero pendón o mellor en castelán tamén. Bueno, o caso, moitas grazas por ter chegado ata aquí, grazas a Eva, grazas a Saínza por ter colaborado con nós, sabemos o que lle custou, tivemos que andar moito detrás dela para que colaborara con nós. Moitísimas grazas a Anabel da nosa librería de cabeceira, da librería Brétema de San Sadurniño, por esa sección que nos vai traer maravillosa, cun libro ao mes, que xa non é novidade, pero que deberíamos ter nas nosas librerías.
Moitas grazas por anticipado a toda esa xente que vai colaborar con nós, que nos vai ver. Anímovos a que nos mandedes, nos fagades chegar por mensaxe privado ou polos correos nosos ou a calquera das nosas redes, tanto de Eva como miña, as vosas palabras, as palabras da vosa familia, os topónimos, as vosas toponimias, todas esas curiosidades que teñades de arredor da lingua e que non sabíades que facer con elas, pois facédenolas chegar. Facédenolas chegar porque podemos sacalas aquí, mesmo traervos a vos a que nos faledes pois, dese porrón de palabras que nos mandastes, de onde saíron, como saíron, cal é a historia diso, etc. etc. Entón, dito isto, a de sempre, sabemos o que vale o voso tempo, sabemos o que custa atender ya un programa de máis dunha hora, 1h40, estáse nos indo isto hoxe. Entón, só queda darvos as moitísimas grazas, o milleiro de grazas que vos hai que dar por ter aguantado a estes dous boomers aquí falando de lingua sen ser nin expertos, nin filólogos, nin lingüistas, nin nada, pero aquí estamos falando de lingua, da lingua nosa, e o mellor que podemos e sabemos, e botando unhas risas tamén de paso e aprendendo, que eu tamén aprendo moito neste programa. Entón, Eva Patiño, moitísimas grazas por esta noite. Grazas a ti e a todos vós. Bicos. E agora ia facer unha raíz, pero non hai ninguén conectado. Ninguén o que eu siga. Nin sequera o Ibai está conectado. Estamos aquí os da Lobeira, aquí nada máis. Entón, dito isto, vou sacar isto, porque isto merece ser sacado, porque resulta que o señor Madialevo, que é un lobeirista pro, voulle poñer o chismo outra vez, o señor Madialevo, que é un lobeirista pro, pois fixo o lobeirista pro a luz de tea tamén. E a tomar polo saco. Porque estamos no September. Sabíades que este mes é o mes de September e que as suscripcións saen cun desconto? Cantas máis meses leves suscrito a unha canle, máis barato che sae suscribirte. Pois non digo máis. Gracísimas, grazas a todas e a todos, e a todes. Como digo sempre, estou chegando, como digo sempre, xa me quedo medio afónico. Vémonos noutra. Xa quedamos sin banner e sin todo. Aquí. Vémonos noutra. E apertas. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente inteligente, non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco atrás. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar,